Salvo unha sorpresa mayúscula, todo fai indicar que Juan Manuel Rei volverá a ser alcalde de Caldas. Os socialistas repiten como forza máis votada, aínda que perden a maioría absoluta da que gozaron no anterior mandato. A pesar diso, o rexedor en funcións móstrase contento co resultado. Bueno, o resultado electoral forma parte do previsible, non? Para nós era o segundo mellor resultado posible, aspirábamos a un pouquiño máis, iso é certo, pero en calquer caso dámonos por satisfeitos con esta posición, que ademais reforza claramente a posición da esquerda en Caldas. Bueno, xa dispoñíamos dunha maioría absoluta con 2 votos de máis, non? Cando o último concelleiro se asigna por tan poucos votos, forma parte do decorado. Por iso digo que este resultado, que ademais é claramente moito mellor que un 661, pois danos unha satisfacción a medias. Desta volta, o PSDG de Caldas obtivo 6 concelleiros por 5 do PP e 2 do Bloque, un escenario diferente ao dos últimos 4 anos. Ahora mesmo non sería capaz de prever un escenario ou outro, si en función de como se movan as distintas forzas, ou nos movamos as distintas forzas políticas nas próximas semanas, si que habrá unha perspectiva maior. En calquer caso, e como os retos son moi importantes, hai moitísimas cousas, moitos logros alcanzables. Juan Manuel Rei asegura que conversará cas outras formacións e que está aberto a negociacións co BNG. Sí, vai haber negociacións co Bloque e conversacións tamén co Partido Popular. Algúnas cuestións que trascenden o ámbito dunha legislatura e o aspecto de quen sea alcalde, que é necesario, por ben de todos, facelo o máis consensuadamente posible. O socialista considera que aínda é cedo para falar de un bipartito, pero que un goberno en minoría non sería a mellor opción. Bueno, non é a primeira vez que o facemos, temos experiencia, seguramente non é o máis recomendable en esta situación, pero en calquer caso, normalidade absoluta. As negociacións comezarán nos próximos días. De confirmarse o bipartito, non sería a primeira coalición entre estas dúas formacións, xa que se uniron no goberno en 1995, aínda que o acordo se rompeu no 97.